Bueno, o contido da comparecencia, os datos eran bastante previsibles. Era visto que a señora conselleira ia vir aquí a presumir da reducción do gasto, que desde logo non se debe só a lei 12/2010. A estas alturas xa non nos sorprende a actitude do goberno nestes, bueno, neste xeito de presumir habitualmente de recortes. E o digo porque non se nos explica que hai detrás destas cifras que se nos dan. Para empezar, eu teño a mesma dúbida que tiña a compañera do BNG de que si a lei de racionalización do gasto farmacéutico 12/2010, que do que veñen a dar conta, nos di que na medida en que se, a situación o permita, se reinvistan os aforros derivados na mellora do sistema público de sanidade, especialmente na atención primaria, vostede di que se aforraron 200 millóns de euros, pois querría saber en que centros de saúde vai vostede investir estes 200 millóns de euros. Hai algúns sitios que levan moitísimos anos agarrando pola construcción do seu centro de saúde que xa lle prometeron en moitas ocasións e que nunca cumpliron co prometido. Por outra banda, dinos estudos recentes que o gasto de farmacia da administración na primaria disminuiu máis dun 17% no 2012, entendendo que este o ano que nos ocupa. Temos que lembrar que o lesivo Real Decreto 16/2012, que xa se nombrou aquí, entrou en vigor xa avanzado o 2012, e que o machetazo posterior que deu o goberno deixando de financiar 417 medicamentos habituais entrou prácticamente xa no outono. Por lo que cabe pensar, con esta lógica, que o gasto sería todavía menor se se aplicasen estas medidas durante un ano completo. Así, a Consellería recoñeceu puntualmente baixadas a factura data un 38%, como é o caso do mes de novembro. E a onde quero chegar? Pois quero chegar que se aparentemente hai tanta disminución do gasto, con tamaña disminución do gasto, non se entende que, polo tanto, nos orzamentos de 2013 o gasto farmacéutico só baixe un 7,5%. A mí me gustaría saber en que van os cartos da diferencia. Xa, queremos saber en que se gastan estes cartos, en que se van a gastar no vindeiro ano estes cartos públicos. Señora conselleira, vostede non me respostou cando lle preguntei isto xa nunha comisión, creo que foi na de Economía, cando falábamos dos orzamentos, e agardo que os sí, queremos saber cales son as previsións de aforro que hai para 2013 e cal é o motivo desta diferencia cos orzamentos. Quen se queda cos cartos ou aonde van a parar eses cartos? En que se inviste? E dicía que é unha actitude pouco responsable e presumir dos recortes sanitarios. Porque a baixada máis forte no gasto non se debe aos xenéricos cos que poderíamos estar de acordo. Os monopolios das multinacionais sabemos xa que son continuamente elementos sangrantes os orzamentos dos sistemas públicos sanitarios de todo o mundo. Pero a baixada máis forte do gasto se debe a, como se dice, o repago farmacéutico e a retirada de medicacións do catálogo. Os datos que nos veñen a proporcionar esconden tamén detrás o gasto privado dos medicamentos, porque nos fala do gasto da administración, pero non nos fala que co recortes aumenta o gasto privado. Evidente que ao instaurar un repago o gasto das persoas vai aumentar, porque teñen que pagar medicacións do seu peito. E, polo tanto, na realidade non é que baixe tanto o gasto, os medicamentos non nos saen tan baratos, senón que temos que pagalos do peito das cidadás e dos cidadás. Iso é o que están vostedes a presumir. Presumen, polo tanto, de recortes nun acto de crueldade con aqueles que non poden pagarse os tratamentos. Nun acto de cinismo político, cando sabemos que agora mesmo hai máis de 400.000 galegas e galegos no paro, cando sabemos que temos unhas pensións paupérrimas e que moitos fogares non entran nin un peso a final de mes. O que nos din é que, según os estudos, o gasto farmacéutico da administración baixou moito máis do que subiu o privado. E, polo tanto, cabe entender que sabemos que moitas das persoas non están a poder retirar os medicamentos por falta de cartos. É bastante obvio, baixa máis o gasto da administración do que sube o privado. Vostede, durante unha comisión, nun acto de cinismo, dixo que non lle constaba que houvese xente que non podía pagar as medicacións. E hoxe volta outra vez aquí
sin traer esos datos de cantidad de receitas que no se están a retirar. Datos, por cierto, fácilmente recabables, si tenga en cuenta la receita electrónica de la que usted tanto se gana. Por lo tanto, no sé de qué presume, señora consejera. Só se pode presumir neste caso de repartir miseria con recortes, de repartir dor e de repartir fomento da enfermidade. Traer estes datos como positivos, cando estamos a falar tamén de recortes e de repagos, é ata cruel. E se eu fora este goberno, sentiría vergoña de presumir deste tipo de datos. Vergoña porque masacran con recortes os nosos pensionistas, falan continuamente dos pacientes crónicos, con enfermidades crónicas, pero non di a capacidade adquisitiva que perderon con todos estes recortes. Vergoña por penalizar aqueles que non teñen ingresos. O mellor para vostedes 4 euros, 8 euros é unha cantía escasa. Para unha persoa pode significar comer ou non comer un día. Pero vostedes, eu penso que perderon xa a vergoña fai bastante tempo. Tanto é así que nun acto de crueldade sen límites, despois de todos estes recortes, decidiron todavía afundar máis e a Consellería retiraba a partir do 1 de maio 30 produtos sanitarios. Pero non calquera. Cámaras de inhalación pediátricas bastante empregadas por meniños, incluso recén nados. Ese é o dereito á vida que vostedes defenden. Dereitos á vida precaria, con sufrimento e sen saúde. Ese é o seu dereito á vida que tanto defenden neste Parlamento e no Parlamento do Estado. Retiraban tamén, como xa se dixo, os apósitos das traqueotomías. Eu me pregunto, era necesario? Van reducir tanto o déficit retirando estes apósitos? Non sei. Eu penso que, xa que non teñen prácticamente, xa non vergoña, senón sensibilidade coa problemática destas persoas, porque o aforro é mínimo con esta medida. E coas sondas vesicais de baixa fricción, máis o mesmo. Retiraron neste caso 23 produtos destas sondas. Estas sondas, señorías, son as que empregan os lesionados medulares, a xente con problemas do aparello urinario que teñen que autosondarse para vaciar a súa vesícula. Saben que cada paquete destas sondas custa preto de 100 euros. Sabe que o máis probable é empregar cada mes 2 destes paquetes. Pensa vostede que isto non é unha medida cruel? Eu penso que sí. Pensan vostedes, señores do Partido Popular, que é ético facerlle pagar 200 euros o mes para poder orinar a persoas con pensións baixísimas? Pensan que esta xente vai poder prescindir da pensión para gastala en sondas? E que non van poder cambiálas. Van ter infeccións, van ter úlceras que ao final van comprometer a súa saúde e incluso a súa vida. Eu dixen o outro día, isto, este tipo de medidas, é violencia institucional. E ainda veñen a dar aquí estes datos presumindo deles. A presumir de datos que agochan detrás sufrimento e moita problemática na xente. Traspasaron xa vostedes a liña vermella do que é ético. Son vostedes quenes de mirar a outro lado e aplicar a gadaña pimpón a catastróica. E sabemos ademais que preparan novos recortes porque o señor Rajoy xa advertiu do próximo repago nas medicacións da farmacia hospitalaria. Hasta aí chegan. Son vostedes os alumnos das medidas que tomaban en Inglaterra xa fai un par de décadas. Non teñen vostedes límites. De seguir así, o gasto farmacéutico finalmente baixará drásticamente, pero non porque sexa máis barato, senón porque as súas medidas, a súa violencia institucional, rematará matando gran parte da xente enferma do noso país. Esa é a súa política austericida, no goberno de Estado e no goberno galego. A xente remexendo no lixo, inmigrantes sen sanidade, persoas que non poden xa pagarse a súa medicación. A violencia institucional deixa marcas, señorías, e estas son as marcas da marca España.